O Pleno da Pobra aproba a solicitude de decretos para facer actuacións nos colexios e dotar o amaño dun local social. O Pleno da Pobra aprobou por unanimidade a aplicación do remanente para amortizar un creto suscrito dende o 2012 de pago a proveedores de 827.931 euros e outro creto de 77.610 de a banca, así como un de 23.767 euros. O Pleno aprobou de maneira inicial un crédito extraordinario de 109.485 euros para converter a Escola de Vilariño no Centro Social do Maño. O PSOE decidiu asterse en este punto. Teresa García criticou as formas e a pouca participación que o Goberno local dá aos distintos grupos nas decisións que adopta. O BNG destacou a importancia da obra por promover a participación dos veciños e darlles unha forma de ocio e lecer, pero admiten que mellor sería construirse unha rede de locais sociais para todo o Concello. Votan en falta de máis que nos pobra, non acuda a outras administracións para aforrar cartos, apuntando que nestes momentos a xunta ten subvencións de melloras a accesibilidade e se podería aforrar o 70% na instalación do ascensor neste local o Partido Popular destacou unha xestión ineficaz das obras. Manuel Durán recordoulle ao Goberno Local que en sullo deste ano xa hai unha subvención da Consellería de Vivenda para rehabilitar as vivendas das unitarias para polas a disposición dos veciños e pregunta por que non se optou a ela. Apunta ademais que no Concello se existen locais sociais e que son máis necesarias neste momento vivendas para persoas con poucos recursos. A Edil de Servizos Charo Varela preguntou por que antes suscribían cretos para pagar débedas, se podían pedir subvencións como que agora están a pagar, e criticou que se deixaran escolas como a da Ribeiriña en deficientes condicións, lembrando que os veciños do Maño son os únicos que non teñen local social. O alcalde da Pobra afirmou a intención do Executivo de facer vivendas sociais, pero destacando que non é o Maño o lugar máis aceitado cando hai escolas unitarias máis adecuadas, como é o caso da da Ribeiriña. O Partido Popular explicou que acolléndose á subvención de 40.000 euros terían as vivendas das tres unitarias arransadas, contando así con catro vivendas sociais. Valía isto non cuestiona a obra, senón a forma de facela, afirmou. A concelleira de Nos Pobra afirmou que a Escola de Vilariño non se pode facer unha vivenda social porque segue en activo. O punto foi aprobado cos votos a favor do BNG e Nos Pobra e a abstención dos demais grupos. Na mesma sesión aprobou a solicitude de un creto de 33.000 euros para melloras en centros educativos. Dende o Partido Socialista afirmaron que algunhas das obras que queren facer nos colexios son obras maiores que debe facer a Consellería, como reparacións nas cobertas. A concelleira do BNG, Cristina Andrade, apuntou que sería convinte que se revisase o pato local de educación para ver que competencias corresponden a cada un, xa que as obras maiores corresponden á consellería. Como exemplo, puso a instalación de caucho no patio, dado que é unha obra nova. Pideu ademais que as obras menores que correspondan ao Concello se facan canto antes, xa que afirma que hai dous anos que hai falta de mantemento nos centros. Apuntou ademais a Concelleira Nacionalista que habería que facer un plan escoitando as comunidades educativas para ver que se precisa e ir acometendo as obras. Malía isto, Venegá apoiou o punto, dado que considera que todas as actuacións son necesarias. O Partido Popular apuntou que hai que xestionar coa Consellería, pero que as obras nos colexios son necesarias, polo que tamén optaron por apoiálas. O alcalde destacou que se reuniu co xefe territorial de Educación Intelicio Cabana, que se coñecen todas as necesidades dos centros educativos que foron visitados e adquirindo o compromiso da Consellería para facer actuacións no instituto, mentres o Concello se esforce máis nas escolas. O punto foi aprobado por unanimidade. Tamén por unanimidade se aprobou a ampliación dun creto para pintar varios centros de ensino.